la presidenta Bosnia, señor Feijóo. Yo agradezco que nombrara a un compañero Jorquera, efectivamente, uno de los primeros puntos de su discurso de investidura, que usted decía que efectivamente quería deixar o garantir a solvencia de Galicia. E justamente esto é o que usted non fixo. A nosa comunidade autónoma, o noso país, hoxe non é solvente, segundo os datos do propio Banco de España. Acabanse de publicar os datos de débeda do primeiro trimestre deste ano e son tremendos, son tremendos no conxunto das administracións públicas superando 1.228 millóns de euros e son tremendos no noso país. Temos un récord histórico. Por primeira vez, Galicia supera os 10.000 millóns de euros de débeda. Exactamente, segundo o Banco de España, 10.028 millóns de euros. Vostede neste intre ten tamén un récord histórico e é que a débeda pública galega crece a un ritmo superior que a media estatal. Na mentras que a media estatal crece a un ritmo do 7%, a débeda galega crece a un ritmo do 10%. A nos non gustaría, señor Feijóo, a vostede que lle gusta compararse sempre coas medias estatales, que nos explique por que a nosa débeda crece a este ritmo altísimo. Tamén me gustaría que nos dixera por que o Banco de España está sinalando que tan só nun mes do ano 2014 a débeda galega incrementouse en 895 millóns de euros. A razón, señor Feijóo, de 10 millóns diarios de débeda. Débeda que, como ben sabe vostede, ainda non sabemos a que vai dirixida. Porque a débeda que vostede está a contraer, desde logo, non vai, como acaba de dicir, para garantir as prestacións dos grandes dependentes, das grandes dependentes do noso país, non vai para mellorar a sanidade pública, por certo, desa casta privatizadora da sanidade da que o seu equipo de goberno pertence, non o digo eu, acabase de publicar un informe que sinala que somos a terceira comunidade autónoma no ranking das privatizacións sanitarias. Insisto, non o digo eu. E tamén quero decirle, señor Feijóo, que no día de hoxe a débeda galega supón nada máis e nada menos que o 20% do noso orzamento e o 18,2% do PIB. Pero que vostede ten unha herdanza que cando chegou tiña unha débeda pública de 3.954 millóns de euros, tan só o 3% do orzamento, e hoxe, insisto, é o 20%. Explíquenos, por favor, señor Feijóo, que é o que está a pasar. E tamén explíquenos eso, señor Feijóo. Por que o señor Montoro está dicindonos que nos está saindo moi caro a soberbia do Partido Popular de Galicia por non entrar no FLA? Por que os galegos e galegas temos que afrontar un sobrecuste de perto de 200 millóns de euros? Non o digo eu, vino o señor Montoro a razón tamén de 30 millóns anuais por esa soberbia de non querer entrar nese marchado que é o fondo de autonomía. Insisto, non